de simples bases de madeira a carrozas que superan os 5 metros. Todo o proceso de construcción da nova edición do Folión de Carros de Chantada quedará recollido nun documental. A Fundación TIC, no seu obxectivo social, no seu anseio de difusión e tamén de recolección do que é a memoria colectiva e a da memoria das tradicións da nosa provincia, asinamos hoxe este convenio con esta asociación que agardemos pois que dé un moi bo resultado. A idea deste documental en colaboración coa Diputación e a Fundación TIC foi a predisposición que houve sempre desde Lugo a vir gravar isto, a elaboración dos carros. Primeiro, como se construen, como podemos ver aquí, como se están facendo, e despois meterse dentro do que é a escenografía dentro dos carros, o día do folión. Xunto coas imaxes gravadas polos bolseiros e técnicos da TIC, o audiovisual incluirá outras que datan da década dos 90. Toxeiros, ferradores, traballadores do liño, muiñeiros, canteiros e moitas máis representacións que son xa símbolos de como algún día se movía o mundo. Xa nestes anos, Roberto desfilaba por Chantada. Eu levo 18 anos facendo, bueno, que é o folión e todo isto. A súa cuadrilla está dando vida a Almacéns Román, un establecemento xa extinto que naceu alá polo 1907. Unha casa pequeniña, empezou a vender roupa, el vendía, ao final vendía desde escopetas hasta produtos de alimentación. E así ata 11 carros tirados por bois e vacas. A cita será o vindeiro sábado 27 de agosto, correspondendo coas festas patronais de Chantada. O que se representa nestes carros, basicamente plataformas e carros do país, son escenas típicas galegas que se van representar por membros de pandillas que están elaborando os carros, como podedes ver xa aquí comenzados. Declarado como festa de interese turístico, o Folión de Carros de Chantada ultima uns detalles que as cámaras da Fundación TIC irán captando para a elaboración do documental.